Galaxia acaba de publicar Migrantas, a nova diáspora galega contada por mulleres, de María Alonso. María Alonso é unha doutora en filoloxía pola Universidade de Vigo, que traballou en distintas universidades estranxeiras e que ten publicado varios traballos e artigos arredor dos estudos na diáspora, non? E neste caso, o que fai son conversas con 12 mulleres que, por distintos motivos, tiveron que emigrar daqui de Galicia, están en distintos países e cada unha conta a súa experiencia, unhas mellor, outras peor, como en todo, non? Pero este libro danos que pensar no sentido de que antigamente os homes eran os que máis emigraban, pero na última estadística que hai do 2019, antes da pandemia xusto, as mulleres eran as que máis emigraban e non os homes. Nestas 12 conversas, danos o seu punto de vista e a súa propia experiencia.